Perfecto, pois, quería comentarvos unhas cousiñas técnicas aí máis tal. Arredor do programa, pois que este ano decidimos centralo principalmente na memoria das mulleres e principalmente utilizar a literatura como un fío condutor. No currículum escolar, a memoria democrática non ten unha cabida, un espazo específico, entón digamos que debería ser transversal, non o é, pero si sabemos que na literatura, nos clubs de lectura, non tanto nas aulas de historia como despois veremos as experiencias, moitas son profesoras de lingua e de literatura, de clubs de lectura que tocan a memoria a través da literatura, entón pareceunos interesante focalizar este primeiro encontro nos libros que poden servir de ferramenta, de excusa, de base de traballo para tocar distintos aspectos memorialísticos. Comentarvos que levamos desde o mes de xuño que lle presentamos esta proposta á Xunta para que fixese unha validación para os docentes, porque xa que estades aquí, que vides voluntariamente, vides con entusiasmo, pero xa que estades aquí un sábado que tivesedes a certificación, non porque non houvese empeño nin pola nosa parte, nin por parte do persoal do CAFI, que nos consta que estiveron moi en riba, pois non recibimos resposta 8 meses case desde que lle fixemos a solicitude. En todo caso, se alguén necesita certificación de asistencia, a Diputación se pode facer, pero non o que buscamos sempre foi que tivese unha certificación. Agardamos que Fai Memoria teña moitas edicións, hai máis temas que tocar, temos a música, temos o cine, hai moitísimos aspectos. Esperamos que para as vindeiras edicións si podamos ter esta certificación, seguiremos insistindo. A primeira exposición de hoxe ven de Pilar San Pedro, coñecerédela seguro, pedagoga e activista cultural, toda unha vida dedicada ao ensino, a pedagogía e a mediación lectora. Lembramos todas o seu traballo na asesoría de bibliotecas escolares, este proxecto único e singular tan valioso para a mediación lectora, o seu labor en Gálix, tamén agora no Ateneo de Santiago. Recomendo vos moito o seu podcast sobre literatura infantil e xuvenil, Libros para as Medras. O seu compromiso coa memoria é indiscutible ao longo do tempo e bo sinal disto é a guía que nos presenta hoxe, a guía de memoria histórica na literatura infantil e xuvenil galega, que pensamos que pode ser unha ferramenta interesante precisamente para as persoas que desde as bibliotecas, desde as aulas, queredes tocar distintos aspectos da memoria. Pilar. Gracias. Bueno, pues moitas gracias. Gracias por contar conmigo, pero sobre todo gracias por... Sí, funciona só. Pero gracias por montar estas xornadas. A mí pareceme que este tipo de encontros son absolutamente necesarios. Tal como decía a deputada provincial, non se pode seguir traballando en illas separados e sin axuda dos demais. Ás veces necesitamos vernos na compañeira ou no compañeiro para poder creer en nos mesmos, non? Porque parece como se estuviéramos aí medio perdidos. Entón, eu creo que este tipo de actividades son fundamentais e que ben que se poidan facer e que podades estar aquí. E gracias tamén a todas e a todos vos, porque, polo que decíamos, non, unha mañá, un día de sábado e por riba sin certificación académica, pois realmente ten moito mérito, moito. Entón, non sei se xa empezamos, moi ben. Pasaríase así. A ver, por que xurde esta guía? Bueno, aquí nese enlace está colgada a guía de tal forma que todo o mundo poda ter acceso a ela e despois ao final xa vos direi outro lugar onde tamén se pode acceder. As guías son sempre un recurso de recursos, non? É dicir, é un recurso onde podedes atopar moitos recursos para poder traballar nas aulas, nas asociacións culturais ou en calquer outro lugar onde se avance neste sentido, non? E é un recurso sempre para persoas mediadoras. A min disgustoume nun momento determinado cando saiu esta guía que a publicou
Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Barbanza, non quería dicilo mal, pois no primeiro sitio onde me chamaron para presentala era nun instituto a rapazada. Non é unha guía para a rapazada, é unha guía para o profesorado, para os dinamizadores e dinamizadoras culturais, é dicir, é unha guía para persoas adultas, para mediadores, entre o que é o libro e a rapazada e a mocidade, non? Entonces, é o que decíamos, un recurso de recursos para persoas mediadoras. E é un traballo en proceso, é dicir, as guías nunca se acaban de facer. Incluso, ás veces dá pena velas en papel, porque o bo é que estean colgadas en algún lugar donde podamos ir actualizándoas continuamente, non? Eu teño aí xustamente o triángulo vermello porque non está recollido na guía, porque saiu despois de que xa estaba publicada. Entón, por eso digo que é un traballo que está sempre vivo. É un traballo onde, ademais, se busca a colaboración vosa de todas as persoas que estades atentos a este tema, non? Porque se lle pode escapar. A min escápanseme libros que despois me dou conta ao cabo do tempo, hombre, pois ese libro tamén valía, non? E entón é conveniente que sempre esteades atentos con isto. Por que é necesaria esta selección de recursos? A ver, entre outras cousas porque non sempre se traballa esta etapa en historia ou en literatura. Mirad, eu sempre recollo unha cita que en A voz narradora de Corredores de Sombra, esa novela de Agustín Fernández Paz que tanto ben ten feito a este nivel, decía: a través do colexio non me chegara gran cousa, pois en todos os cursos, tanto en historia como en literatura, o mundo parecía rematar xusto antes de 1936 e nunca se daban os temas derradeiros dos libros. E se daquela pasaba isto, agora pasa moito máis, porque xa non é que non deamos chegado, é que moitas veces non queremos chegar, é dicir, queremos mirar para outro lado porque non queremos enfrentarnos a unha situación que cada vez está máis complicada, coas familias pensando de determinada maneira e coa rapazada pensando de determinada maneira, non? Entón, cando non chegamos en historia, cando non chegamos en literatura aos últimos anos a contemporaneidade, pois vamos mirar como podemos facelo, non? A literatura infantil e juvenil está sempre máis próxima ao nivel de lectura do alumnado. É dicir, é unha literatura que atende a competencia lectora do alumnado, por lo tanto, non se vai máis alá. E, por outro lado, atende aos seus intereses, é dicir, entra o tema a través de intereses que teñan que ver coa mocidade ou coa rapazada, non? E tamén polas características da nosa literatura infantil e juvenil. É dicir, a literatura infantil e juvenil galega nace xustamente cando remata a longa noite de pedra, cando remata cando estamos na transición e cando o galego entra na escola. Naquel momento, o profesorado danse conta de que non teñen materiais para traballar co galego dentro da escola. Entón, a parte de coller os clásicos, era moi interesante porque collíamos a Blanco Amor, collíamos a moitos autores e autoras que vos igual non colleríades agora para rapazada tan pequena, pero que naquel momento non quedaba outra, non? E gracias a eso, por exemplo, chegou moito máis Castelao naquel momento do que está chegando hoxe, que tamén é unha contradición, porque hai autores e autoras que son moi doados, é dicir, que é absurdo non telos en conta, pero que moitas veces non nos temos en conta, sabedes por qué? Porque imos detrás da industria editorial, imos detrás das modas, do último que saiu. E non nos damos conta de que atrás quedan o que se pode considerar clásicos, porque xa os son. E entón, hai que atender o actual, pero tamén hai que atender ao que de bo estaba no pasado e que permanece e sigue tendo como un clásico, sigue tendo unha lectura actual, non? Pois ben, aparte de todo eso, o profesorado empeza a escribir o profesorado, por exemplo, Agustín Fernández Paz, Xavier do Campo, etc. Pero empezan a escribir tamén os autores e as autoras comprometidas coa identidade e cos valores, como, por exemplo, Manuel María, non? Pero entre o profesorado eu citei 2 autores, pero hai moitas autoras tamén. Xa sabedes que Ana María Fernández e moitas outras mulleres estaban aí tamén, non? Pero, bueno, esa característica desa época na que a xente que escribía tiña moi claras e moi na cabeza,
os valores de identidade co país e coa lingua do país, os valores de identidade coa democracia, coa memoria histórica, coa recuperación desa memoria eran fundamentais, non? Aí está, por exemplo, Corredores de Sombra de Agustín Frández Paz. Chegamos moitas veces á historia a través da literatura infantil e juvenil, pero tamén ás veces a través de outros libros que están tamén pensados para alumnado e que son, por exemplo, son de arte, non? Por exemplo, eu sempre digo que o Guernica, nas nosas vidas, nas deles, pero sobre todo nas nosas, chegou como unha especie de pedra que cae nunha lagoa e se expande continuamente, non? É dicir, aquelas imaxes, e saber que había detrás daquelas imaxes foi algo que nos abriu a cabeza a moita xente. Por lo tanto, por exemplo, eses dous libros que ten publicados Calandraca son importantes a este nivel, non? E para que máis se fai a guía? Mirade, para algo tan sinxelo como demostrar que en galego existe. A ver, eu estou moi farta de ir polas bibliotecas e que me digan, no, todo isto sí, pero tes moito en castelán e pouco en galego. Bueno, que en galego non hai. Como que non hai? En galego hai que buscalo. Simplemente hai que buscalo. Ni siquiera yo hai que encargar a ninguén. Vale? Porque ás veces as editoriais entenden que como non hai, vamos a encargar. Que alguén o faga a propósito para o bullying, para non sei que, para non sei canto. Pois non. É dicir, se temos especialistas que lean o que se está publicando en literatura infantil e juvenil, todo eso xa está recollido. Porque os autores e as autoras son suficientemente críticos e teñen conciencia como para ter recollido todos esos temas. Non? Entonces, aí poño 4 guías máis nas que eu teño participado, que teño coordinado, un sobre donas no espello da Alix, outro de clorofila en letra para curar o planeta, sobre o medio ambiente, sobre a inclusión, materiais que traballan a favor da inclusión e os obxectivos de desenvolvemento sustentable, non? Igual que o de memoria histórica. Pois ben, onde se buscan estes libros? Originariamente eu busco en galego e as traducións. Non me vou máis lonxe, vale? Porque eu creo que hai que sumar e multiplicar. É dicir, cando eu traballo este tema e o traballo en galego e cos libros galegos estou multiplicando. Non estou traballando por un lado galego e por outro lado a memoria histórica e por outro lado a muller e por outro lado non sei que temas, non. Todo xunto, todo concentrado, vale? Entonces, sempre os originariamente escritos en galego ou os libros traducidos ao galego. Ás veces a memoria histórica é o punto central, é dicir, como ese que citaba antes de Agustín Frández Paz de Corredores de Sombra ou Noite de Voraces Sombras, etc. É o tema principal, sin ninguna dúbida. E esos son os que na guía aparecen con un asterisco como imprescindibles. Despois hai outros onde esa época está como pano de fondo, é dicir, é como algo que che baixa a enerxía. É dicir, sabedelo todos perfectamente cando entrades nun tanatorio ou nun hospital, vale? Que se vos baixase vos toda a enerxía e a cara ponse vos cara abaixo. Todo o xesto. Pois aquí pasa o mesmo. É dicir, todos eses libros de literatura infantil, por exemplo, de Juan Farias, non? Donde, cando trata esa época, notas unha tristeza tremenda, notas un mundo gris, donde parece que non hai futuro, que non pode sair del, non? E outras veces é a referencia, por exemplo, a un personaxe secundario, unha mención, un feito, etc. Pero eses libros están recollidos. Hai algún libro na guía que non é xustamente literatura infantil e juvenil ou que non é xustamente da nosa etapa de memoria histórica, non? Como pode ser o de Mañán ben meu tío, que é un libro argentino que está traducido ao galego, pero que fala das desaparicións e que a mí me parece que é un libro que vale para calquer lugar e que aínda que non sexa da nosa guerra e da nosa ditadura, sempre vale. Son as desaparicións daqueles que son dos que hai que represaliar porque non pensan igual que o poder, non? E entonces é ese neno que se senta nunha cadeira e que espera porque lle dixeron que mañán ve seu tío. E pasan os anos, e o neno faise mozo, e o mozo faise adulto, e o adulto faise vello, e chega un momento, como o seu tío non chega un momento en que o que queda ali é a cadeira, porque tamén el desapareceu, vale? Tamén el marchou xa, de alguma maneira. E depois algún libro de referencia, algún libro informativo, como, por exemplo, que sabes da Guerra Civil e o franquismo, ou un par de libros de especialistas en literatura infantil que traballan casi sempre con outras
con outros grupos a nivel estatal, dende a universidade, e que fala de recollida tamén de outros libros relacionados coa guerra e con todas as guerras, non? Que xéneros recollemos? Recollemos todos os xéneros. É dicir, non... o que máis abunda, como sempre e en todo, é a novela, a narrativa, tanto en novela como en relato. Mirade, en relato hai cousas moi interesantes. Por exemplo, ese libro maravilloso de Historias para calquera lugar, a min parece un libro de referencia que debemos ter na cabeceira sempre, porque aí aparece un libro, unha historia de Ana Alfaya, a muller prohibida, que trata este tema dunha forma moi interesante, non? É un avó que lle conta ao neto a súa vida para que ele está perdendo a memoria e para que o neto nun momento determinado sexa a súa memoria, ya poida devolver, vale? Ou aí aparece por primeira vez un dos relatos de Agustín Fernández Pazo de As sombras do faro. É dicir, os dous falan de temas que veredes que se repiten cando imos á memoria histórica e a esta literatura. Por un lado, as sombras, fixadevos nos títulos de Agustín Fernández Paz, Noite de voraces sombras, Corredores de sombra, As sombras do faro, e tamén o tema do Alzheimer, da perda de memoria, é dicir, a perda de memoria de unha persoa maior desa época, pero tamén a perda de memoria dos nosos pais e os nosos avós que non quixeron falarnos desa memoria, que non la ocultaron de alguna maneira, non? Entonces aparece eso en novelas, pero tamén aparece en pequenos relatos ou relatos de Manolo Rivas que son tan xeitosiños, non? O da Lingua das Bolboretas, pero tamén un dos relatos de Nadal e outros contos que tamén pilla moi ben este sentido. E despois bandas deseñadas. En bandas deseñadas temos que agradecerlle moitísimo, antes de nada a Xosé Tomás, que fixo este cómic que aparece aí para contar a historia daqueles que iban a sair do Portiño na Coruña e que acaban sendo asesinados, non? Pero tamén todo o que fixo a Diputación de Pontevedra, e hai que recoñecelo públicamente, non? En canto a memoria, é dicir, cando facilita as publicacións e cando pon en marcha o grupo de Kiko da Silva e do Garaxe Hermético para volver aos libros para volver a esas historias, pois é un traballo moi potente, moi potente. En teatro hai moito menos, sempre hai moito menos en teatro, e sabedelo. En literatura, para buscar o teatro hai que rascar moito, non? Pero, hai un par de obras, esta de Casa Dormida de Pepe Cácamo, e hai outra de Mambrú volveu da guerra de Carlos Labraña, que é moi axeitada para a rapazada autónoma, para o lectorado a partir de 8 anos, que iso sempre nos fai moita falta, porque a maior parte dos libros son para lectores expertos, non? Despois, o álbum ilustrado, que en álbum ilustrado temos que dar as grazas á Pequena Memoria, non? A esa colección donde hai 3 libros neste momento, e non hai poesía. A mí, nun momento determinado, alguén me falou dun libro de poesía, buscamos, pero non era axeitado para a mocidade. Entón, aí é onde realmente notamos a falta ou simplemente agardamos a que vos nos digades que outros libros vos parece que poden entrar nese campo, non? Polo tanto, dentro desa constelación literaria que sería a memoria histórica, que subtemas atopamos? Por exemplo, o que vos decía antes, o da perda de memoria. Pero, por exemplo, tamén o profesorado represaliado. É dicir, o golpe de Estado cébase sempre con aquela xente que, como Prometeo, quixo repartir o lume, eles quixeron repartir educación e cultura. Entonces, o profesorado foi un elemento moi represaliado, igual que os bibliotecarios, non? Que a min sempre me gusta recordar a Francisco Redondo Abad, que é un bibliotecario daqui da Universidade de Santiago que ten unha morea de traballo sobre os bibliotecarios e as bibliotecas.
É dicir, porque non só castigaron os bibliotecarios, sino tamén as bibliotecas. A Biblioteca de Castelao e por exemplo, de Casares, non? Foron destruídas aí a conciencia para que nunca máis chegaran a xente. O tema da muller, non? A muller é ese... Como decía antes, a multiplicación, pois na muller multiplícase a represión. É dicir, xa non é a súa represión, senón tamén é a represión da súa familia, xa non é un tipo de represión, senón a ese se suma o das violacións e todo tipo de abusos, etc. E aí temos que recordar sempre A sombra descalza de Ana Alfaya, non? Que foi premio Lazarillo, que está... Bueno, ese libro e moitos máis, pero, bueno, poño ese así como referencia, non? O tema do Wolfram, por exemplo, tamén é outra galaxia dentro desa constelación, non? Donde nos podemos parar. Aí hai esta banda deseñada, pero hai moitos libros, o das irmáns... A memoria do silencio, pero moitos máis. Por exemplo, como esta guía era para a zona do Barbanza, eu facía moito fincapé en Febre. Febre foi un premio Merlín, creo que era Merlín, nun momento determinado, é de Héctor Carré, e xustamente se desenvolve en Lousame, na zona de Lousame, Noia. Entón, claro, se podes ter un libro, ademais, que se desenvolve nun lugar determinado, podes facer un roteiro, podes mover a rapazada lendo anacos dese texto, etc. É moi interesante. Pois ben, a represión económica, é dicir, que a min tamén unha cosa que me gustou moito de facer esta revisión é que te encontrabas con que estaban casi todos os temas tratados. A represión económica, que aparece, por exemplo, en o Cemiterio de Barcos, pero tamén aparece nun libro de Héctor Cajaraville, ou das autobiografías e biografías, que temos, por exemplo, en Tempo Rachado, non? Que esta muller que conta como foi a súa vida despois de ter pasado por todo iso, ou o último libro da memoria, da pequena memoria, non? O tema dos fuxidos, a xente do monte, que aparece, por exemplo, en Aqueles anos do Moncho. A min este libro, a guía está feita por orden cronolóxico, por decirlo así, empeza no primeiro libro que se publicou en galego, e este libro que fora publicado por Acal, pois é tamén interesante no sentido de que a imaxe que representa na cuberta é a da derradeira elección do mestre, non? É dicir, que os mestres aí están no centro de existencia, e tamén están os fuxidos, claro está. Ou a recuperación dos corpos, non? Por exemplo, en Memoria de Pepe Carballude. Está tamén os nenos da guerra, por exemplo, todos aqueles rapaces e rapazas que foron enviados a Rusia cando empeza a guerra para poder salvalos e que despois quedan desarraigados de alguna maneira e que tamén sufren a guerra dese xeito, non? O tema dos bebés roubados, que é un tema que parece que non lle queremos facer fronte e que durou ata Antonte, non? Pero tamén está tratado, por exemplo, en A caixiña dos rencores de Héctor Cajaraville, ou todos estos que comentaba antes que teñen relación con un lugar, non? Por exemplo, a Illa de San Simón, que se pode ver en a Illa de San Simón, ou a lavandeira de San Simón, a Árbore dos Vagalumes, o regreso á Illa de San Simón, a Noite de Voraces Sombras, a Árbore dos Vagalumes, etc. É algo que nos chama moita atención, porque sendo un dos lugares máis fermosos do mundo, que ten, decía Manolo Rivas, a primeira vez que é mantenedor dos premios xerais ali na illa, non? Decía que tiña a proporción áurea, que era desos lugares onde non se podía negar a beleza. E xustamente tampouco se pode negar o sufrimento infindo que tuvo lugar aí nese espazo, non? As sombras ás que me refería antes, pero tamén, por exemplo, vai haber unha charla despois sobre o deporte, sobre as mulleres no deporte. E tamén hai un par de libros, o de Irene a Porteira ou a Pioneira, que tamén están aí recollidos. Entón, que quería decir con todo isto? Que hai un pouco para tratar case todas as temáticas. Que as persoas que escribides e que estades aquí
decirvos que fai falta algo de poesía, vale? E que pensedes se hai algún outro tema, algún outro subtema que botades de menos, pois hai que centrarse. E despois, dentro da organización da guía, aparece o nivel de lectura, é dicir, se me pareceu a min que podía estar adecuado para lectores e lectoras autónomos, expertos ou para as persoas mediadoras. A estrela, cando me parece que é unha lectura absolutamente imprescindible, e despois o xénero, que aparece tamén aí. O índice alfabético de títulos, que o colocaron por orden alfabético do título, podía ir de calquera outra maneira, pero vedes que ao lado van as cores e van as estrelas ou as non estrelas para indicar o xénero e o tramo lector. E despois, unha cousa que a mí me parece moi interesante da guía é esa última folla, que parece unha tontería, pero non o é. Outros libros relacionados coa memoria histórica. É dicir, eu fixen ata aquí, vale? A partir de aquí é cousa vosa. Que libros ides atopando que teñan que ver con este tema e que queredes que aparezan aí, vale? Entonces, eu puxen uns poucos que nun primeiro momento non me parecían tan fundamentais como para citalos, pero que sí, que os hai que citar, e aparecen unhas liñas en branco para que vos escribades. E creo que pouco máis, simplemente vedes aí como está funcionando, como se vai presentando cada ficha. E tamén comentarvos isto que me parece moi interesante. Onte mismo, é dicir, hai xente maravillosa, é dicir, estamos moi sós, vale? Estamos moi soas, pero hai xente impresionante e eu creo que o mundo non se cambia con millóns de persoas, o mundo cámbiase con unha célula pequeniña que traballa e vai cara adiante e que pensa, que razona e que ten en conta con toda a maior objetividade posible o que hai de bo. Coa maior objetividade, non é ningunha broma. E entón, isto, por exemplo, é o resultado dunha persoa que hoxe non pode estar aquí, porque lle chegou a información moi tarde, pero que é a bibliotecaria de Rianxo. Sofía, temos comentado de vez en cando, sería ben que esa guía estivera máis ao alcance de todo o mundo, sería ben tal, e xa está. Ela conseguiu colocalo aí na Diputación da Coruña, e aí está. É dicir, accededes aí directamente. E, ademais, accededes de tal forma que se pode actualizar de vez en cando, cambias ese PDF por outro, poñendo todos os libros que falten, e estupendamente. Entón, eu pediríavos eso, que aparte de que de aquí saia unha rede, unha pequena rede, unha nanorede, que de verdad que non fai falta tanta xente, que o que fai falta é cabeciña, sentimento e disposición e ganas de traballar. Entón, que de aquí saia eso e que entre todos e entre todas podamos levar a cabo o noso traballo. Así que moitísimas gracias. Bueno,